Adelina e a súa familia levan máis dun ano vivindo na antiga Escola Unitaria de Cespón, en Boiro. Neste tempo acondicionaron modestamente as instalacións e dispoñen de luz e auga quente. Sen embargo, dende o Concello instáronos a abandonar o edificio, posto que non reúne as condicións de habitabilidade exixidas. Yo tengo agua, tengo luz, tengo el calentador, se duchan. Aquí yo pienso que están un poco en condiciones. Es verdad que ese mural, como lo ven, es simplemente por eso, y un poco de humedad que hay arriba. Pero si ellos quisieran, pues venían aquí y me lo arreglaban. O por lo menos que intentaran, pues algo, que yo no estoy pidiendo nada del otro mundo. Vivo, quiero una vivienda digna para estar yo y mis hijos. No que me vengan simplemente de tanto tiempo que llevo aquí en Boiro, que me digan que no me dan nada y que no hay nada y que excusas. Pero por lo menos que ellos me den una solución. A familia non se nega a deixar as instalacións, pero sempre cando atopen unha alternativa para vivir dignamente. Xa estiveron na busca dunha vivenda de alugueiro, pero a alza dos prezos fai imposible que poidan facer fronte ao pago debido aos seus baixos ingresos. Fui a la asistente social y me dijo que esto no estaba para vivir y que nos teníamos que buscar un alquiler. Yo ya siempre le he dicho, yo no me he negado nunca a estar un alquiler, pero si no me alquilan, una que no es medios, porque están muy altos los alquileres, está muy mal la economía, entre agua, luz y todo, la verdad es que no me da. Yo con dos niños, como comprenderás, la gente no alquila, y más con la pandemia lo que estamos pasando ahora. Desesperados ante a posibilidade mesmo de que lle quiten a custodia dos seus dous fillos menores, iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas para buscar unha alternativa. Sí, hemos recogido firmas, los vecinos me apoyan, que esté aquí, mal no le hago a nadie, me dedico a la chatarra, como todo el mundo sabe, no le hago daño. Vengo de la recogida, me dedico a venderla y a darle de comer a mis hijos, como ellos lo saben. A maior parte dos veciños apoian á familia. Insisten en que neste tempo non ocasionaron ningún tipo de problema á veciñanza e entenden que a administración pública debe proporcionarlle los medios para ter acceso a unha vivenda digna. Teño entendido que non se meten con ninguén, se non se meten con ninguén, pois para min tampouco non son un estorbo. Está claro, xa debían de mirar algo por esa xente tamén, non? Si temos escuelas unitarias aí vacías que se están, o que lle digo eu, darlle utilidade, polo menos darlle utilidade. Esa xente darlle cobijo para non andar tirada pola calle. Pola súa banda, dende o Concello sinalan que esta familia xa é beneficiaria dunha prestación específica para alugueiro de vivenda. Lembran que o inmoble está nun estado deficitario que pode supoñer un risco, polo que xa lle requiriron en reiteradas ocasións que abandonen a unitaria e procedan a regularizar a súa situación.